noite, señoras e señores, benvidos, benvidas ás Pontes. Hoxe arrenca unha xornada máis, estamos a venres, hoxe remata o curso escolar, pero non só para os pequenos e pequenas das Pontes, tamén para as integrantes da Asociación de Viúvas María Madalena que estiveron a tomar parte no obradoiro de memoria que cada ano se organiza na Consellería de Benestar Social. Nestas últimas horas facíase entrega dos diplomas a todas as participantes. A Conselleira de Benestar Social Tania Pardo e a directora do Centro de Información á Muller Maca Rego presidiron onte o acto de clausura dunha nova convocatoria do Obradoiro de Memoria, ideado polo Concello co respaldo da Asociación de Viúvas das Pontes María Madalena. Unha vintena de mulleres de entre 45 e 85 anos tomaron parte neste curso que dende hai xa 15 anos ofrece clases semanais en as que se realizaron actividades e exercizos deseñados para estimular e manter activas as capacidades cognitivas, con especial atención á memoria, á concentración e tamén é a aprendizaxe. Deste xeito, o que se busca é contribuir á mellora da calidade de vida das participantes, favorecendo o mantemento das súas capacidades cognitivas e promovendo hábitos saudables que axuden a preservar a autonomía persoal o maior tempo posible. A isto hai que sumar a súa vertente social, xa que con estes encontros semanais, as mulleres que tomaron parte neste curso combaten o illamento social e logran afianzar unha rede de apoio co resto de compañeiras. A clausura deste novo curso incluiu a entrega de diplomas ás participantes que recoñecen neste caso o seu gran traballo e esforzo nestes 9 meses de actividades e que serven, tal e como apuntaba a propia Tania Pardo, para axudar a traballar o benestar emocional e mental das persoas e que lles permitan seguir activas, conectadas e valoradas dentro da comunidade. Seguimos con máis cousas, porque unha das novas con máis relevancia esta semana foi ese anuncio da Rede Eléctrica de Endesa de realizar a boadura das torres de refrigeración da central térmica o vindeiro 16 de xullo, coincidindo co Día do Carme. Tras o posicionamento en contra do Concello, xa sabemos que a Rede Eléctrica neste caso aceptaba adiar estes traballos. Rede Eléctrica confirmou finalmente onte á tarde o adiamento da boadura das 4 torres de refrigeración da central térmica das Pontes. Tras anunciar esta mesma semana que a data escollida para estes traballos ia ser o 16 de xullo, o Día do Carme, e ante a petición do Goberno Municipal de cambiar de data polo que simboliza para a vila, finalmente a empresa encargada de transportar a enerxía eléctrica nacional aceptou pospoñer a boadura destas 4 torres. Malia que ainda non hai data definitiva, o Concello, que onte mesmo confirmaba que esta operación non ia ser en xullo, e menos durante as festas do pobo, apunta ao mes de agosto para retomar a demolición, uns traballos que van seguir os máis estritos protocolos de seguridade establecidos pola normativa vixente e en coordinación permanente coa Policía Local, Protección Civil e a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Xunta de Galicia, uns traballos semellantes aos xa aplicados na demolición da central de Meirama en Cerceda. Cambiamos de tema, ímonos agora a unha cita coa solidaridade, porque o vindeiro luns regresa a Unidade Móvil do Centro de Transfusión de Galicia a nosa vila. O verán convida a desconectar, a cambiar de rutina e a desfrutar do bo tempo. En Margantes hai necesidades que nunca están de vacacións. Coa chegada da época estival, os hospitais galegos afrontan un desafío cíclico pero crítico, o descenso das reservas de sangue. Para combater esta situación, dende a Axencia de Doazón de Sangue e Órganos veñen de puñer en marcha a campaña Un Alento de Vida, con visitas a distintos municipios de cidades de toda Galicia para lograr o maior número posible de doazóns dos galegos e galegas. As Pontes será o vindeiro luns o destino da Unidade Móvil do Centro de Transfusión de Galicia, xa que estará na Praza do Carme en horario de mañá e tarde para ofrecer a veciños e veciñas a oportunidade de colaborar salvando vidas e cun xesto que lles levará menos de 20 minutos. E que a solidaridade veciñal é o mellor escudo para combater esta baixada de reservas e máis tendo en conta que calquera pode doar. Os requisitos básicos son ter máis de 18 anos e menos de 65, non pesar menos de 50 kilos e non padecer nin ter padecido enfermidade algunha transmisible polo sangue. E que doar é un acto de xenerosidade altruísta que non se pode fabricar nun laboratorio, polo que depende tan só da empatía humana. Así que este luns, denantes de armar os plans da semana ou de pensar no San Xoán ou na praia, o mellor é cumprir con esta cita imprescindible coa solidaridade e a saúde pública. Abonda con pasarse pola Praza do Carme de 10 a 2 da tarde e de 4 a 9 da noite e simplemente colaborar para salvar vidas. E onte, o Circuito Municipal de Velocidade das Pontes abría as súas portas a terceira edición da carreira Green Power Galicia, éxito absoluto dos vehículos das Pontes do Instituto Castro Daúz, que foron os gañadores tanto na proba de F24 como de F24 Plus.
Dominio pontés absoluto onte na terceira edición da carreira Green Power Galicia cos equipos Castro Sportim 1 e 2 nas modalidades F24 e F24 Plus desta cita de vehículos eléctricos. Os dous conxuntos do Instituto Castro Daúz dominaron nas dúas quendas puntuables nunha competición que tivo o circuito de velocidade das Pontes como escenario e no que participaron un total de 12 equipos de Galicia, Asturias e do País Vasco. A proba, organizada pola Escola Politécnica de Enxeñería de Ferrol co respaldo da Universidade da Coruña e da escudería As Pontes Motorsport, tiña como obxectivo que os vehículos participantes percorresen a maior distancia posible, pero cunha única batería eléctrica. De aí que os gañadores da proba foron os prototipos máis eficientes e non os máis veloces. Ademais do Castro Daúz, na categoría F24 para estudantes de 11 a 16 anos, tamén se subían ao podium o equipo Carral Teams do Instituto de Carral e o Cidercar do Instituto Asturiano Peñamaior, que foron segundo e terceiro na proba de resistencia de 90 minutos respectivamente. Na modalidade de F24 Plus, con participantes de entre 16 e 25 anos, tras do Castro Sportim quedaba o vehículo do Abrente GP do Instituto O Ribeiro de Ribadavia. E na terceira praza, o Antón Losada Motorsport do Instituto Antón Losada Dieguez da Estrada. Tamén houve recoñecementos para o Instituto, neste caso da Xunqueira, que se fixo co premio ao mellor equipo de traballo. O TT Racinaron do Instituto das Telleiras recibiu o premio á mellor presentación. Os galardóns á mellor transmisión e mellor electrónica foron para o Baraca Mujitaldea de Baracaldo e os seus dous vehículos, e o recoñecemento á mellor telemetría recibiuno o Racing Team da Escola Politécnica de Enxeñería de Ferrol. E tamén hoxe temos que falar dun nome propio, dun pontés, Agustín Bolaños, que ven de lograr dúas nominacións á primeira edición dos premios da Federación Galega de Teatro Amador. O talento e versatilidade do panorama escénico galego ten nome propio na primeira edición dos premios FETEAGAL da Federación de Teatro Amador de Galicia. O director, actor e dramaturgo pontés, Agustín Bolaños, irrumpiu con moita forza neste certame ao consolidarse como un dos grandes protagonistas das nominacións con dobre recoñecemento á súa labor de dirección e tamén como guionista. Bolaños aspira ao premio a mellor guión adaptado por A farsa de Inés Pereira, das Muiñeres do Vento, e a mellor dirección por Heroínas Cotiás, tamén da mesma compañía. O fallo do xurado darase a coñecer o vindeiro 14 de agosto, nun evento que terá o Teatro Colón da Coruña como escenario e onde xa se está a preparar unha fantástica gala na que o importante non é quen recolla o premio, senón recoñecer o valor artístico de todos aqueles e aquelas que fan posible o teatro non profesional. E imos propoñer agora un plan para a xornada do domingo. Nada mellor que desconectar a mente e traballar o noso corpo da man dunha xornada adicada ao yoga de entrada gratuita que se vai desenvolver aquí mesmo nos xardíns municipais. O domingo vaise conmemorar en todo o planeta o Día Internacional do Yoga, unha xornada a que tamén se poden sumar veciños e veciñas das Pontes, damando unha sesión aberta ao aire libre que van dirixir dende o Centro Local de Saúde e Benestar, Levana. A clase desenvolverase nos xardíns municipais, en horario de 11 a 12 da mañá e será de participación libre para todos os veciños e veciñas que desexen participar nesta iniciativa. Así, todos os que decidan probar esta disciplina física, mental e espiritual de orixe hindú, tan só terán que chegarse aos xardíns do campo da feira, coa súa esteira, roupa cómoda e coas ganas de participar ou iniciarse nesta actividade da man dos monitores do Centro Levana. A marxe de desfrutar co yoga, tamén temos que falar de moitas citas lúdicas para esta fin de semana. Unha delas xa en marcha como son esas festas da Cuíña, ainda que tamén teremos celebracións no Aparral, en San Xoán do Freixo e tamén a xuntanza de todos os anos dos exxogadores, exdirectivos e integrantes do Clube Deportivo As Pontes, do CD Endesa e do Calvo Sotelo. Fin de semana con moita festa a que temos por diante porque hai ata 3 puntos de interese que poderemos visitar para desfrutar de boa música, uns bailes e incluso algúns petiscos. Comezamos na Cuíña, onde destas horas xa hai movimento porque está a piques de comezar a primeira das verbenas da fin de semana a cargo de Tania Beiras. Ao seu remate, neste caso vai chegar o Grupo Origen. E xa mañá, a actividade arrincará cos pasarrúas da formación Canabella, dende as 12, os que seguirá a primeira sesión bermuda fin de semana co dúo Maracuyá e pola noite gran verbena coa Panamá e a Orquestra Cinema. O domingo, temos festas en descanso ata tardiña. Primeiro cunha sesión bermuda en unha media con DJ Eventec, xantar popular e tardeo novamente con Eventec. E máis citas porque tamén mañá no campo da Festa do Freixo imos ter celebración. Así, ás 12:30 haberá misa e procesión para continuar coa música do dúo En Clave de Ti e dende as 2:30 os asistentes poderán desfrutar dun xantar para o que era necesario notarse previamente. Xa pola tarde toca novamente botar uns bailes coa segunda actuación de En Clave de Ti. E o domingo a festa trasládase ao Parral cun programa moi semellante con misa 1:30 e xantar popular no aparcador da Grexa dende as 2:30 e para o que tamén era necesario notarse. En a crónica deportiva da fin de semana, moita actividade que imos ter no Lago das Pontes, tanto mañá como a domingo, da man da cuarta edición dos dous circuitos XCO organizados
polo Clube Terras do Eume, tanto en categoría senior como para os máis pequenos da casa. O Lago das Pontes vai estar do máis concorrido esta fin de semana. De feito, mañá vais a celebrar a cuarta edición da XCO Vila das Pontes, unha proba de bicicleta de montaña que volve a organizar o Clube Ciclista Terras do Eume co respaldo do Concello das Pontes e a Federación Galega. A convocatoria vai reunir a máis de 200 participantes que deberán facer fronte a un circuito que inclúe novos obstáculos con respecto á edición pasada e cunha dureza física moito maior cun percorrido duns 4 km, os que haberá que dar unhas 8 voltas segunda categoría. Nesta cita, que botarán das 3 da tarde, contará con corredores elite, máster, junior, cadete, infantil e sub-23, e con premios para os 3 mellores de cada categoría, tanto masculina como feminina. E o domingo será o turno dos máis pequenos, da man dunha nova mini BTT Vila das Pontes, onde tamén se romperon récords de participación con case 300 nenos e nenas que tomarán parte nas probas Benxamín, Promesa, Principiante e Alevín. Nesta modalidade, os participantes enfrontaránse a 3 km de percorrido, tamén con múltiples obstáculos e cambios de rasante. Todo un atractivo para aqueles que desfrutan do mundo da bicicleta. Iso sí, os máis pequenos terán que madrugar un pouco, xa que a primeira saída dos corredores está programada para as 10 da mañá, aínda que todo aquel participante que desexe botarlle xa mañá un ollo ao percorrido, unha vez rematen as probas absolutas, poderán percorrer o circuito deseñado este ano dende a organización do Terras do Eume. Mundo das bicicletas, mundo do deporte das dúas rodas no Lago das Pontes e deporte da pelota, en este caso da pala de pádel, nas pistas da Canle Cuarta, porque ali, dende onte á tarde, se están a disputar os encontros dunha nova edición do torneo de pádel do Clube de Pádel As Pontes. O pádel regresa estes días ás pistas da Canle Cuarta da man dunha nova edición do torneo Vila das Pontes e que correrá a cargo do Clube de Pádel As Pontes. Xa onte pola tarde e hoxe mesmo tiñamos os primeiros choques en categoría masculina, aínda que o groso da competición queda para as xornadas de mañá e tamén do domingo. De feito, estánse a disputar un total de 3 categorías, masculina e B, e tamén feminina, con máis dunha trintena de parellas en competición. O domingo á tarde está previsto que se vayan disputando as distintas finais con premios para as dúas mellores parellas de cada categoría e que se van a entregar unha vez remate a final masculina. Pois nós, neste caso, xa nos despedímonos con deporte e despedimos tamén esta semana. Regresamos ao vindeiro luns, dende as 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes. Iso sí, lembren que, como sempre, a información continúa nas redes sociais do Concello das Pontes, na súa web aspontes.org e nos servizos de Radio Eume todos os días de luns a venres a 1:30 da tarde. Teña moi boa fin de semana.